A actuación que se está a desenvolver na zona das Miráns permitirá a conexión á rede de 3 vivendas que vertían directamente ao río. Matamos 2 paxaros dun tiro na zona das Miráns, en concreto evitamos que 3 vivendas puideran estar verquendo ao río Té, unha zona especialmente delicada, e fíxose unha ampliación da rede de saneamento dese lugar, desa aldea, que contempla o enganche de 3 vivendas, e xa eliminar, erradicar o punto de verquido destas vivendas ao río e a vez pois tamén conseguir que teñan un servizo básico como é o saneamento. É unha obra que está facendo unha empresa con fondos estritamente municipais. O Concello dá así continuidade á ampliación da rede que se acometeu hai unhas semanas na Devesa. Estas pequenas obras viránse sumar a un proxecto máis ambicioso para dotar de saneamento a aldea de Foxacos. Nos vindeiras semanas vai sair unha obra importante da que levamos tempo falando, como é o saneamento tamén da aldea de Foxacos, un proxecto financiado polo Plan de Obras da Diputación. Concluíron todos os traballos técnicos, adquirimos unha parcela para instalar un punto de depuración autónoma, conseguíronse xa os permisos de Augas de Galicia e agora está xa na última fase, redactándose xa os últimos momentos do proceso de adxudicación e nos vindeiros días colgarase no perfil do contratante porque é unha obra de calado. A obra, que ascende a 200.000 euros financiados con cargo pos da Deputación, dará servizo a unhas 30 vivendas.